Nin suba das pensións, nin rebaixas no prezo do transporte público, nin bono social eléctrico. Son algunhas das medidas sociais que non entrarán en vigor despois de que Partido Popular, Vox e Junts tomaran onte no Congreso o decreto ómnibus do Goberno. Unha decisión que, segundo o Partido Socialista de Vilagarcía, afecta a máis de 10.000 vilagarciáns. Entre pensionistas, persoas xoves que utilizan de maneira habitual os medios de transporte. Como responsable de servicios sociais, pode falar de moitísimas persoas usuarias que son beneficiarias do bono eléctrico, que van a perder tamén esta prestación. Polo tanto, pois non podemos máis que rexeitar o comportamento partidista do Partido Popular, que por defender os seus intereses partidistas, pois o que pon a poboación nunha situación moito máis complicada. O PP argumentou a súa oposición, asegurando que o decreto incluía unha suba do IVA dos alimentos, medidas que protexían os ocupas ou un incremento de impostos, algo que os socialistas vilagarciáns negan en rotundo. Non damos crédito, non? É dicir, todo o mundo entende que a hora de exercer a política, pois uns están gobernando e outros están na oposición. Eu creo que é bastante obvio que se trataba que se trata día a día desde que foron as eleccións de tumbar o goberno con calquer motivo e, polo tanto, dá igual que as pensións non suban, dá igual que a xente pase frío, os necesitados pasen frío, e dá igual que o transporte se bonifique. Por iso piden os deputados galegos do Partido Popular que interveñan para conseguir mudar o posicionamento da súa formación. Pero é o partido que mentiu na autoría dun atentado tan grave como foi o do 11M, é o partido que rompeu a martillazos pruebas aos diputados que conocemos cercanos, os máis cercanos, os de Villagarcía, os da provincia e os de Galicia. Sempre un diputado pois ten que ter a súa disciplina do seu grupo político, pero sempre ten unha capacidade de influencia. Así as cousas, o Partido Socialista confía en que a situación terá solución e as medidas poderán entrar finalmente en vigor.